Entroido no Concello de Ames, con varias actividades tanto en Bertamiráns como no Milladoiro. Estamos na Avenida da Maía aquí en Bertamiráns co alcalde, con Blas García. Blas, moi boas. Hola, boa tarde. Que chegou o Entroido outro ano máis. Pois aquí estamos, sí, celebrando o Entroido, sin careta por ahora, pero sí, xa celebrando o Entroido. Bueno, dividido no Milladoiro, dividido en Bertamiráns. Hoxe con esta festa aquí con actuacións. O mañá domingo teremos no Milladoiro ese coso carnavalero. Ainda queda moito, queda todo. Pois queda así, queda o máis importante. Empezamos xa empezamos onte realmente ca Escola de Música, o mércores tamén, e mañán é o importante, que é o concurso máis grande de charangas, de carrozas, e o luns temos o carnaval infantil, o Entroido infantil, aquí en Bertamiráns, e rematamos o martes coa comida dos maiores que facemos en Bertamiráns, máis de 700 persoas anotadas, e bueno, o Entroido tradicional xa aquí, e bueno, ir vendo pouco a pouco, de ir facendo tamén máis cousiñas cada ano, incrementando un pouco o Entroido. Entroido ciclista, porque o gran camiño pasa polo Concello de Ames. É que a charanga ou este grupo de disfraces máis grande vai a pasar mañán pola mañán, non? Por Milladoiro e por Bertamiráns dúas veces, ademais, e en Milladoiro ademais vai ser un punto decisivo en cada unha das voltas, porque vai haber un sprint bonificado diante do centro comercial, co cal, bueno, se a cousa anda moi xusto, seguramente será bastante competido, porque resta segundos aos primeiros que pasen por aí. Pois Entroido en Ames, coa emoción de ver esa proba ciclista que tamén recae aquí, neste concello. Seguimos de festa, seguimos de Entroido. Carnaval en Ames y Daniela Danzaya, que son protagonistas del día de hoy aquí en la Avenida de Maía. Daniela, muy buena. Buenas tardes. Pero qué lujo, qué disciplinas tan variadas. ¿Cuánta gente hay en Danzaya, por favor? Un montón de alumnos y alumnas aquí disfrutando del carnaval en Bertamiráns, sí, bueno, en Ames. Cuéntame, Danzaya aquí, protagonista, ¿cuánta gente ha bailado? ¿Cuántos grupos ha habido ahí? Ahora mismo 18 actuaciones 18. hemos tenido, sí. Baile moderno, funky, hip hop, K-pop, urbano. El día a día de la academia, vamos. Sí, totalmente. Bueno, ¿dónde estáis ubicados? ¿En qué zona? Estamos aquí en Bertamiráns. ¿Desde en hace centro. cuánto? Desde hace 11 años. 11 añitos, aquí, creando escuela. ¿Y ahora qué va a pasar ahora? ¿Improvisación? Bueno, vamos a improvisar un par de bailes mientras que preparan el concierto para animar a la gente aquí a bailar. Vale, pues Danzaya, danza de la buena con gente de... ¿Qué edades tienen? Pues desde los 3 años hasta los adultos. 3 años hasta que uno quiera. Danzaya en el Entroido del Carnaval de Ames, gracias. Gracias. Boas tardes a todos. Que tal estás, Dani? Pois moi ben, aquí quentando motores para agora, para o show que imos facer aquí en Ames. A ver, show familiar, rapazada nova, a vos, pais, que show vai ofrecer aquí, Dani? Eu chamolle sempre o show de 0 a 100, o sea, para nenos, para bebés, para pequerrechos, para pais, nais, avós, aboas, e si, toda a xente que en base ao que temos diante vamos facendo show. Cancións coñecidas dende pequerrechos hasta maiores, e logo improvisación, que nunca se sabe quen pode subir ao escenario. Sabes coa que vas a comezar? Eso seguro. Eso sí. Eso seguro. Resto? Efectivamente. Sempre comezo sempre con unha que me gusta, que o teño en vinilo, e teño aí o vinilo, que sempre o pincho o vinilo para arrancar o bolo, para lembrarme dos tantos anos que teño. E logo despois desa é un clásico, pois sigue o resto. Bueno, como llevai a Dani que estivo nos osos estudios aí xa tempo, agora non se atopamos aquí con él. Como llevai a Dani Barreiro en Frens este Entroido, este 2025, que proxeccións hai aí? Pois moi ben, temos pois entre concertos privados que facemos moito, e despois concertos institucionais para peques maiores e todo. Ben, a xenda xa vai bastante completa, bastante completa. Pois Dani Barreiro en Frens no Entroido do Concello de Ames, falando con él. Saludos.